Pois a cousa hoxe vai de tractores, Roberto. A cousa vai de tractores, porque terás que decirme canto costa este tractor. ¡Madre de Dios! ¡Pero está ahí Noelia Rey! ¡Un aplauso! Cuidado, cuidado. Trabaja destreza. Esto está feito Vaya xa. destreza, por favor, ¿qué tal? ¿Pero esto qué es? Esto que é? Esto te Pero mira por onde me dá a roda a mí. Baixa que eu penso que esto daqui non o podemos mover, Non sei. Pero por que ves nun tractor ti? Eu veño nun tractor porque eu agora entendo de tractores, entendo de xoias, entendo de viños, entendo de experiencias de calidade, entendo de todo o que se fai en Galicia, entendo eu. Eu é a primeira vez na miña vida que vexo unha roda, fíxate, é que vexo unha roda, impresionante. que vexo unha roda máis grande que mí. No, isto canto pode valer cambiar esta roda? Hai 100 euros, cobren, Xosé. Ui, creo que eran, as rodas podían ser como 30.000 ou unha movida así, ou No, estou ben inventando? Solo a roda. No, no. Ves, non vou moi equivocada. 30.000 euros unha roda? Máis menos, Compras un tractor novo. Que dices? Isto eu, a min agora chaman, me pídenme tractores e eu vou mirando e eu iba mirando polas rodas. Se a roda era máis alta que a min, valíame. Era o Madre margen. del amor hermoso. Bueno, Entón, imaginadevos todos o que temos porque estrenamos. Eu preciso que acabes, Robert, para que metan a grandes collas xa. Ah, que se estrena hoxe na Televisión de Galicia. Claro. A gran escolla. Ahora va a acabarnos. En canto acabemos. E empezamos Ahora va a con acabarnos. tractores. Por eso tiñamos que ensinar aquí o máximo. Estos son a xente famosa. Sí. Entendo que ten que escoller. Sí, ten que escoller, ten Entre que que? escoller. Pois entre o que necesitan e piden, ti sabes que aquí en Galicia temos o mellor, facemos o mellor, se non o hai inventámolo e se non traémolo. Entón, por exemplo, hoxe, el cordobés quería un tractor porque vese que ten moita finca e ten moito que Porque é traballar. ganadero e agricultor, Claro. sí, E entón necesitaba un tractor. E el sabía que os mellores tractores están disponibles aquí para, bueno, pois a venta en Entón Galicia. ten que escoller tractor. Eu porque... fago unha selección previa, escollo 3, pois deste estilo que xa estás vendo aquí en envergadura, e dos 3, escolle un. pero que entenderás ti de tractores? Bueno, entendo, fago que entendo, Asesórante. pregunto. Home, claro, asesoran, Eso vino asesoran eu nunha promoción da Televisión de Galicia que salía o cordobés falando dun tractor. Sí, e do prezo dos tractores. Témolo eso. Veño. Que sale el falando. Yo creo que cuesta como un apartamento en Torrevieja, en Alicante más o menos. Yo creo que este puede rondar 480.000 euros. Bueno, a ver, é mellor que tire algo. Sí, sí. 480. Empezamos ben. 480, ¿tú lo ves bien o...? Sí, eu de maravilla. Creo que cho firmaba, por Sí, 480 firmaba cho xa. Podíalo levar. Vamos a descubrirlo, Te está dando esta risa y todo, ¿eh? Vale. Vale. E claro, non podemos saber cal escolleu ainda, claro. No. Eso vámoslo ver despois do programa. Despois do programa, Porque hoxe está o cordobés. Hoxe está o cordobés, pero eu teño... Este tractor vale... Ti canto pensas que vale? Non che vou decir, pero podo che decir se andas máis ou menos. O da roda... Que tal, jefe? Como te chamas? Adrián. Dime o precio da roda e depois eu vou ao resto. O precio desta roda. Desta de atrás. A grande. E uns 7, 8 mil euros. 7 ou 8 mil euros a roda. Sí. Falas do neumático ou falas tamén da llanta todo? O neumático. O neumático solo. Ostras. 7.000 euros. O neumático solo, 7.000 euros. Xa che vale un aguacate o kilo, casi 2 ou 3 euros. Imagínate isto. Pero mira, eu teño máis información
información para ti, Robert. Dame. Porque nos hoxe, claro, o programa final, cada capítulo, pois é un famoso diferente e ven a por algo diferente. Porque pois, poden vir a por xoias, poden vir a por viño, poden vir a por un vestido de noiva, vestidos de gala, Violeta, que Ui, casa xoias que vin por aí, Ai, claro que se xoias dá. que vin por aí a Carmen Lomana. Carmen Lomana e as xoias, que aí tampouco vou falar de prezos, porque Está moita vamos. xoia a Carmen Lomana, Pero hoxe que empezamos, e eu dixen, vou vir eu aquí sola, bueno, lóxicamente no tractor, porque tiñamos que ensinar os tractores, pero como o protagonismo do programa tamén está na xente que ten as, pois neste caso os tractores, teño aquí os tres protagonistas, os propietarios dos tres tractores que temos hoxe. Onde están? Onde Están están? aquí no público porque querían vir Ah, a que veñan disfrutar. pa aquí, a ver. Mira, témolos Massimino. aquí. Massimino, Vale, pa allá. Massimino, por Dios. Vamos, vamos. Diré porque, claro, estando aquí o tractor, Que tal, Massimino? Muy bien, Roberto. Como estamos? Martín e Juanjo. Súper bien. ¿Qué Eles son tal? os donos de... O sea, Son os Tal propietarios de cada tractor. de cada tractor, son os encargados de convencer, neste caso, a el cordobés, de que o seu tractor é o mellor e ten que ser o que escollan. unha pregunta. O meu carné de coche vale para levar este tractor? Sí, perfectamente. En serio? Perfectamente. Pero eso... Claro. Pero é que eso non está ben, porque eu collo este tractor, métome pola... Este pode andar pola carretera? Sí, claro. No. E podes levar un remolque atrás que leve 20 toneladas tamén. Canto pesa? Sin Canto ningún pesa? problema. Canto pesará o tractor? 18 toneladas, más o menos. 18.000 kilos. 1000 kilos. Pero eu teño curiosidade por saber canto vale. A mí Pero- me no, gustou pero o tractor, dalle tú, que dalle tú. te vai gustar a ti, Dalle tú. pero non o podemos decir, podes decir si vas No, a pero tú, non sabe, no, tú sabes. Eu non, non teño tampouco. ni idea. Se o dicimos é por casualidade, porque non o sabemos, eh? Ou a media do... A ver, os tres sí que é certo que andan bastante achegados entre sí. Hai Isto un que vale un máis de poquinho 100.000 euros. menos. Home, sí. Evidentemente que sí. Evidentemente, sí. Sí, sí. Home, moito máis tampouco valerá. Multiplica por 3. Eu vou che dicir, Porque aí esto dixo dá Cordobés masajes. 480, como que se pasou moitísimo. Bueno, a mí esto dábame masajes desde aquí ata aquí. O que che daba masaje? Ese sillón de aí, Estás de broma. xuro cho. Daba masajes. Programan cho polo móvil, ti vas aí e eso anda solo, endereza, tal. Isto é outra tecnología, outro mundo. 250.000 euros. Eu vale desde o que tractor. descubrí un tractor non quero outra Isto cousa. ten solo aire un tractor. acondicionado. Ten aire acondicionado. Ten wifi. Ten todo, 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 todo. E isto non ara solo, el, non pode arar solo. Sí, vai solo, vai solo, vai solo. Pero isto pa que se usa? Pa traballar, Eva, pa traballar. Eu que non sei, eu que non... Oíste, eu que non entendo é porque ten dúas plazas. Por si te Aquí vai unha aburres, persona traballando, na máis. Pa falar. acompañante. Claro. E logo ti se queres ir con él onde te subes. Pero eu, cando era pequeno, meu pai levábame encima sentado na... No guardabarro. Sí. Todo moi seguro. Normalmente... A ver, 150 xa me parece moito. No. Pódelo doblar, Vale máis de 150.000. Sí, oh. Ostras. Pódelo doblar, Pero danos unha pistiña de algo do Cordobés, a ver. Tes piso en Sanxenxo? A de algo que fixera, de algo que fixera, como un piso en Sanxenxo. Pregunto, tes piso en Sanxenxo? Non, non, de momento Pois non. anda, Máis ou menos. anda. E non podemos decir moito máis, non podemos decir moito máis. Podemos decir que efectivamente el cordobés escolleu un dos tres tractores, non che podo decir calé, que se implicou moito, que yo puxeron bastante difícil aquí estes tres que temos diante, que hubese escollido calquera dos que levase iba cun bo tractor, e é que tampouco... Pero o podemos Cordobés decir que moito ten? máis. Que planta? Que dixo que plantaba? Planta, ten vacas, planta... Ten unha finca moi grande de trigo. Fica tamén a ti Isabel Pantoja e vendeuna. Facíalle falta, Ai, nada, facíalle vendeu. falta. Ten trigo. Sí, Él nos comentou que o pai del sembraba algodón. sí, Que va? sí, habitualmente, sí. E quedei un pouco sorprendido, dixo que teño unha finca Pero de canto é a finca? De canto dixo que era a finca? Oi, era moito, Centos de hectáreas. 300 110? Centos de hectáreas. Home, pa que che entre un A mí bicho fálame en deste, campos de non? fútbol. Cantos? Cento e pico campos de fútbol. 100 e pico campos de fútbol. E traballa así las terras, ¿no? Bueno, O mellor cordobés. por eso quería que fora un pouco automático o chollo. Xa. E que foi no tractor pala, pa... Como levou o tractor? Eso xa está despedido. Eso, vese, o acabar o programa, o último que se vai ver, é como leva o tractor. Unha cousa, isto ara fai os regos por satélite. Claro, Sí, É que se escoitei no eu parece unha locura, sí, sí. O Eso sea, fixeron un fai o rego el sol. dos vosos. Sí, sí, sí. Moita gracia, porque ti Conmigo. parece que sabes. Bueno, porque eu fixeron. A mí meteronme nunha cabina desas. Meteron así, fixeron unha raya
horas e eu daba aí Ah, pero espera, unha cousa. E eso iba pola raya e eu non lle daba nada. Unha cousa, canto gasoil leva no depósito este trator? Ah, eso ahora o mellor xa está complicada. Ese tractor a cousa. pásache de 600 litros de gasoil. 600 litros. A o agrícola debe estar a €1. 50. A €1,50. 80, botei na hoxe. 80. O sea que, canto é encher o depósito deste trator? Pois máis de 1000 euros. Máis de 1000 euros. 1200. 1.200 euros. ou por A aí. plantar cebola non che sirve, Claro que Roberto. locura é isto. Gastar 1000 e pico euros para ir traballar. Ainda, Mira como está o mundo, Pero canto ganarás. ainda por encima. Que subeu moito o gasoil agrícola, ou que? Moito. Sí. Deste último mes, canto subeu? Oh, pois iso máis do dobre. Máis do doble. Pero bueno, Dádenos unha pista máis cercana do precio. Vamos ver o programa igual. Pode A decir- xente vai no ver igual por ver o cordobés. Está máis preto do prezo el cordobés, que pasouse, pero está moito máis cerca el que ti. Moitísimo máis. Pero se o cordobés dixo 480.000. Moitísimo Bueno, máis cerca Está máis el. cerca que ti, que andaba cerca. Sí. Moitísimo máis. Entra en Google e mira canto vale o piso en Sanxenxo. Oye, eu non o conozco personalmente. Que tal? Mira, moi ben, super implicado co programa, todos os que viñeron, porque ao final ti date conta que estos son todos famosos, pois eso, estábamos vendo a Carmen Lomana, Rubén Cortada, que viñeron Violeta Ai, Rubén Cortada, guapísimo, pero guapísimo, guapísimo, guapísimo. Que cousa. Non sei, Rosa Benito, todos os que viñeron chamaron porque pois necesitaban algo feito aquí en Galicia. Moitas das cousas que vamos ter son artesanais, feitas por artesáns aquí en Galicia, moitas feitas exclusivamente para eles, ou pois o E mellor. como tiñan o teu teléfono para chamar? Ai, pois ahora debe ter media España ahora mismo, porque a mí chámame. Carmen Lomana botaría patacas ou algo, non? Carmen Lomana Carmen veo- Lomana colle este tractor, empeza a botar patacas e pon toda a Que línea, debería. sementa toda a línea. Bueno, vámonos, non, que temos que ir xa para que estrenen. No. Podes decir que Carmen Lomana que ven a por un collar de xoias está máis no prezo que diste. Perdón. Hai que venderlle o trator, se ven polas ollas, Como cebas, Como cebas? O sea, Carmen Lomana ten moita xoia que eu estuve na casa de Carmen Lomana. Pois temos xoias para ela, diamantes. Aquelo hai que andar apartando os collares, as xoias, Ai, non. para un lado para Rubíes, outro. zafiros, non sei, hai nombres de xoias de pedras preciosas que eu xa descoñecía. O sea que isto va de Rubíes cerca de... pichón, sangre pichón, ou Sangre pichón? Sangre de pichón. Digo, isto va de cerca de medio millón de euros. E tú o primer tractor que compraste, canto valía? 124.000 pesetas. Como 120? Sí. Eu xa me perdo nas pesetas, Xa. xa son joven. Mira, Roberto, vou che contar. O primeiro trator que comprou meu pai no ano 1964... No 64 comprou un trator? Sí, 154.200 pesetas. Eso non se me borrou na vida. Eu era un neno, Era caro, aquela. Non era caro, pero xuntar 150... Quer dicir, xa había que traballar para sacar o Eh, rendimiento das 150. Eu recordo as contas. Un remolque 30.000 pesetas e un arao 20.000 e un trator 154.200. O arao 20.000, 20.000, sí. no ano 60 e pico. 1964. Vale. Non te, Acordadevos que... que non teñe nada que ver estes tractores. No, bueno, eso era outro mundo, aquelo era un... Aquel era o que hoxe, desgraciadamente, cometen moitos maiores como eu, errores que lle dan volta, que teñen problemas con eles. Este non dá volta, Este tractor, aunque dé a volta, o que vai dentro, Está vale, protegido. lecho. Evidentemente, hombre, tendría que caer desde a Torre Eiffel para baixo. Que Entonces, non se cae por un barranco normal. o cordobés ao final elixe un, vai elixir un. Sí, vai elexir un, e temos aquí outro bastante máis económico, co mellor, ti Este prefírelo. igual che vale. Ah, la mira, por favor. Mellor, sabes? ¡Vamos! Este con cordobés, que sea cojonudo. Co mellor, Este está ben tamén, claro. Este é o que hai que darlle ahora aos pícaros, aos nenos e ás nenas para que traballen. Para que vayan vendo Pa que o sepan- que ven. E que hai que acostumbrarlos a traballar, pero claro, eles o primeiro que miran se ten pantalla, se non ten Sí, pantalla, para darlle aí o dedo. xa non vale moita Pero digo, pena. unha vez que escolla o tractor, queda con el? No. Bueno, a ver, aquí vai un pouco a manxa da televisión, non, Roberto? Vale. Entón, eso xa cada un, el fai unha escolla.
Unha escolla e el escolle e si despois quere, pois pagará e levará pa ali, pero eso é así con Pero todo. entón, un pouco tamén méritos desde que non convenza, ou non? Home, lóxicamente, de feito, hai moitos programas que o mellor non é pois a cousa Claro. que máis lle gusta. Moitas veces é a historia que lle contan, como eles venden o seu produto e o adornan e lle meten aí o emocional, porque moitas veces o emocional tira máis. E o mellor a ti gustabache máis algo, pero conectas con un deles e dis, no, pois a miña escolla é esta pola historia. O sea que eles, de alguma maneira, concursan. Bueno, é un pouco concurso tamén deles Claro. de, en función, claro, como Levounos pagan moi- e cal é o seu produto. E deixouvos falar, Massimino, deixouvos falar. Malamente. Malamente, malamente. Cantou a Levounos Rianxeira moito co tempo. cordobés. A que cantaches a Rianxeira con Todos, el? todos. Como? Tocaches a Tocaches a Rianxeira, Rianxeira. Cantamos a Rianxeira, toquei o acordeón, o sea, que fijades... Chamou a muller por... Porque efectivamente. Por- vos recordades que el me puxen a tocar o acordeón e dixo, para! Non lle debe gustar. E dixo, no, espero que vou chamar a mi mujer para que te vea, E porque... chamou a muller por Ah, sí? chamada, Puxo o cordobés a muller a tocar o acordeón. A ver, por favor. cordobés.